actuación da banda de música municipal de Caldas de Reis. Estamos aquí con seu mestre, don Javier Penido. Como foi esa actuación? Bueno, moi ben, quedei moi contento, os músicos tamén, así que encantados. O auditorio repleto respondeu á afluencia de Caldas de Reis. Sí, aplaudiron moitísimo e viñeron moita xente escoitarnos de Caldas, así que encantados. Como foron estes meses de preparación para un certame? Largos, largos e duros, sobre todo, pero bueno, ao final merece a pena por ver a xente toda aquí reunida, os rapaces contentos, moi contentos, en xeral. Había nenos que era a primeira vez que viñan ao certame? Sí, sí, sí. Había dous en concreto que era a primeira vez que viñan a un certame. Bueno, sí, notabas elles un pouco nerviosiños, pero bueno, salirolles a todos genial todo, así que estupendo. Cando pasamos máis nervios, mestre? A primeira vez que imos a un certame somos pequerrechos? Ou cando xa sabemos o que é un certame e a responsabilidade que se conleva? Despois, despois. Moito peor. A primeira vez non é nada. Non sabes exactamente o que vas, eu creo. Hasta, despois, a partir dai, sí que empezas a saber o que é, e cada vez creo que é peor. Caldas de Reis, ademais, unha banda de música que ten unha gran canteira detrás e que veñen moitos rapaces pisando forte con esa ansia e ese amor pola música, non? Sí, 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 sí. Hai unha escola moi potente, con os profesionais dando clases excelentes e, bueno, hai que seguir medrando, así que... E hoxe, cando chegamos aquí e vimos ese auditorio e como soa a banda, que se nos pasou pola cabeza? Non sei, todo o traballo, o esforzo, a ilusión, nada, moitos nervios en general. Se pudésemos definir o paso de Caldas de Reis hoxe por este auditorio nunha única palabra, cal sería? Ilusión. Pois con esta ilusión quedamos aquí co mestre da banda de música municipal de Caldas de Reis. Muy bien.